O reparto de orzamentos para 2026, a recuperación das zonas afectadas polos incendios en Ourense e a actuación fronte á violencia machista centraron un debate intenso no pleno do Parlamento no que Alfonso Rueda defendeu a acción do seu goberno fronte ás críticas da oposición. O Pazo do Hórreo volveu a acoller unha nova sesión do Pleno do Parlamento de Galicia, momento no que os partidos da oposición puideron aproveitar para lanzar preguntas ao presidente da Xunta, Alfonso Rueda, afondando así en temáticas que actualmente están en boca de todos os cidadáns. Unha das cuestións que se debateu en primeiro lugar tivo que ver cos orzamentos plantexados para 2026. Armando Gea, portavoz do Grupo Parlamentario Mixto, defendeu que unha das prioridades tería que ser a recuperación ambiental na zona ourensá, tras a devastadora daga de incendios deste verán, algo que non sucedeu. O representante político cuestionou o feito de que a meirande parte do gasto vaia para as zonas do litoral. Pero volvolle recordar que a provincia de Ourense debe ser, na nosa opinión, a nosa prioridade a hora de invertir para recuperar os efectos dos incendios e para revertir a situación que, como vostede sabe, estimamos de discriminación estrutural e sempiterna desa provincia por parte dos sucesivos gobernos da Xunta. Lembrolle a pregunta, ten pensado seguir a instrucción da Comisión Parlamentaria que lle pide priorizar as inversións no litoral ou pensa facer oídos xordos a esa petición habida conta de que parece lóxico que a prioridade para este ano 2026 debe ser a recuperación dos montes queimados da provincia. Ante isto, o mandatario galego respondeu con seguridade afirmando que a provincia de Ourense tamén está entre as prioridades do Partido Popular. Defende que sempre cumpriron coas peticións, demandas e necesidades da comunidade, facendo ademais fincapé noutros orzamentos que recibiu e recibirá dita provincia en 2026. Preocupámonos moito por Ourense, o seu partido preocúpase, non teño ninguna dúbida, e o Partido Popular tamén. Somos o primeiro partido na provincia de Ourense e por algo será, casi coa metade dos apoios. E por algo será, porque cumprimos. E mire, vostede que un home de números, o mellor exemplo é o orzamento que aprobamos onte. Creo que un orzamento potente, que vostede, por certo, non presentou ninguna emenda ao seu articulado. Non sei se porque máis ou menos veu que, con independencia do que pregunte agora, que se estaba cumprindo, pero creo que o estamos facendo. Claro que nos preocupamos polo desenvolvemento do litoral, e é certo, Ourense non ten litoral, ten outras moitas cousas moi valiosas. Xa na quenda do BNG, Ana Pontón tomou a palabra abrindo varias vedas, entre a que destacou principalmente a da violencia machista. Defendeu que ante estes casos de importancia hai que ofrecer unha resposta clara e estar de lado das mulleres, algo que, asegura, se puxo bastante en dúbida no momento no que algúns representantes políticos se viron envoltos neste tipo de problemáticas. Ao longo deste 2025 coñecemos comportamentos machistas repugnantes e eu creo que hai que decir sin medias tintas que a resposta que se lles deu non estivo á altura cando afectou a responsables políticos. E creo que todo isto o que nos di é que temos que traballar con máis convicción para que non haxa ni un só paso atrás, que hai que traballar por a igualdade real e, desde logo, que o feminismo é máis necesario que nunca. Na súa resposta, Alfonso Rueda recriminou a actitude do BNG, que, según afirma, fai tan só unhas semanas protestou contra as mulleres do partido maioritario galego. Tolerancia cero contra o machismo. E hai poucas semanas, o 25N, van vostedes a rodear a sede dun partido que o partido mayoritario en Galicia é acosar as mulleres que estaban ali traballando e vostede é incapaz de condenalo. Pero que tolerancia cero? Tolerancia cero contra o machismo. E aínda non tuvo a mínima valentía política para condenar os insultos machistas a unha conselleira. Non foi capaz, non será porque non lle pedimos veces. Vostede sempre mira para baixo, non quere decir nada, non é capaz de condenalo porque prefiere pasar a vergoña aquí de que lle riñan os xefes do seu partido, señora Pontón. Eso é o que pasa. Con todo, levouse a cabo así unha sesión plenaria na que, como xa acostuma, as retahílas e as tensións foron as verdadeiras protagonistas.